Hoxe imos visitar a miña amiga Camille, unha bretoa que leva 9 anos en Lugo e que nos vai falar da conexión entre Galicia e Bretaña e da súa experiencia dando clases de francés na cidade. Bueno, aproveitando esta nova colaboración con Lugo Me Gusta, quero traer a este espazo historias que me gustan da cidade. A Bretaña é un lugar no que vivín e que me encanta. Camille é unha amiga de moitos anos e quería aproveitar, bueno, Camille, para preguntarche un pouco como chegaches a Lugo, que eu xa o sei, pero aproveitando este espazo para que contes a túa experiencia, como chegaches a Lugo e como é a túa experiencia aquí. Vale, pois como xa sabes, cheguei cun programa de auxiliar de conversa e ao final gustoume tanto que repetí na experiencia e quedeme 9 anos xa. E a verdade, dende o principio gustoume moito a cercanía e sentime moi acollida polos galegos. Galicia e Bretaña temos moitas cousas en común, o mundo celta, o Atlántico. Como foi nese sentido a túa chegada? Como percibiches os enlaces culturais? A verdade é que somos moi parecidos no tempo, nas paisaxes, pero sobre todo eu creo que o carácter da xente. Entendémonos moi ben e por iso é fácil facer amizades. Algo que me encanta é que, ademais, falas galego, así que quería preguntarche como foi o teu proceso de chegada ao galego, máis fácil, máis difícil. A verdade foi todo moi fácil, estudei na escola de idioma e tiñamos un profe moi bo que nos poñía a música e gustaba moito a música galega, entón foi todo moi natural. E por último, quería preguntarche polo que estás facendo agora en Lugo, levas moitos anos de profe, agora tes o teu proxecto, La Pizarra de Camille, que estás en Instagram, en varias redes. Quería preguntarche, bueno, esa experiencia laboral e o teu proxecto actual, como vai? Pois, como xa sabes, son autónoma e dou clases de francés online ou aquí mesmo, na casa. E agora mesmo estou traballando nun proxecto para propoñer talleres creativos en francés. Así que estou nisso agora. Ah, moi ben. Alors Camille, merci beaucoup pour les cafés, pour les biscuits, et on se verra bientôt. Oui, merci à toi. À bientôt. À bientôt, Kenavo.